show dos Tonechos. Son días de lecer no Pazo do Roncadoiro. Momento ideal para que as cabeciñas de Tucho e Tonecho se poñan a maquinar. Que clase de aventuras nos depararán hoxe os Tonechos neste capítulo titulado A importancia de chamarse Lorenzo? Vexámonos. ¡Gracias! ¡Ahí nos tiene! ¡Esto! ¡Gracias a Dios! ¡La vida pasa felizmente si hay amor! ¡Bien! Si hay amor, si hay amor. ¡Uva! ¡Vaya fieras, eh! Muy bien. Hola, ¿qué tal? ¡Jova! Hoxe temos un público que flipas, eh? Que hora é? As 10:10 ainda non son. Carallo. Mon, deixame unha revista. Que vou ler a prensa do corazón. Dis que saleu da cárcel a Pantoja. Ou saleu outro. Bueno, non saleu. Gerardo, vou aí xunto unha amiga miña que estuve falando antes. Deixame pasar antes. Vale a ver ahora. Que é como a amadora candela nova. Vou-me sentar no teu colo, se ves que... Ten cuidado, respétame. Dame un micrófono que esta muller vai ter que dicir algo. Dame un micrófono, pai. Sí, porque esta xente quer falar. Toma, Aurora. Que non é para comer, que é para falar. Vamos. Déxame sentar. Tú non aguantas de min. A ver, no, calame un pouco. Como te chamas? Fala yo ao micrófono. No, ese é un botón, ese non é un micrófono. Ese é un micrófono é este. Fala yo ao micrófono e di como te chamas. Oh, carallo, pois non vai haber maneira. Como te chamas? Maruja. No, en serio, ¿cómo te llamas? Maruja, pon o micrófono, Maruja. Vas a pisar por ti. Bueno, el puedo rirse de ti. Vamos a leer a prensa. Mira cómo está a prensa do corazón. Esta muller é imposible. Tú sabes que se separou Marichalar da muller? Por viña Marichalar, é un día de traballar. Ahora sí que sabe que rir. Sí. Diz que Marichalar viña un día de traballar e encontrou, claro, dixo el, que follón é aquí. E marchou. Eu cuidado, a mí nunca me pasaría eso. A miña Maribel, oye, comigo sempre... É un chorando de risa ali, un chaval. A ver se van mexar por ti tamén, vai haber aquí un follón. A miña Maribel xa vos dixo eu que jamás é maruja, aviso. Jamás me poñería os cornos. A mí nunca. Ves rista ao carallo, dache conta. No, en serio, Maribel a min sabe que eu sou un home respetable. Oye, que eu podo ir ao mellor un día ao Club Lady sin un día. Como vas tú? Vais un día non pasa nada. Non pasa nada. Claro. Hai que ir. Esa non é a tua muller, non? Hasta houve mala suerte. Che vai dicir eu, pero eu podo ir ao Club Ladies un día, pero non pasa nada. Maribel a min respétame por encima de todo. Tú dices que non? Eu creo que sí. ¿Tú crees que no? Sin vergüenza. Vamos a llamar a Maribel a ver qué opinan. Vámonos a preparar para recibir con un aplauso fuerte, grande, como se merece, esta señora, Maribel.
Vale, xa vos está aí, desde que vos está aí. Que estuve falando cunha señora, que era igual que a túa mãe de nova. Sí. Sí, Son parentes. é como a Paco Lodeiro, ancha. Que che vai dicir eu, Maribel? Que? Estaba por aí dicindo, falando así dos matrimonios. Sí. Tú a min queresme, non? Ah, Eh? e outro? Queresme? Non andes con bromas, que é unha pregunta moi seria. Tú a min queresme, sí ou non? Te adoro. Tú vasme deixar tirar como a colilla, Que non? Vas ir con Marichalar en un... Ai, que non? No. No, nunca. Claro. Jamás. Porque tú casáchete comigo por amor, e porque eu estaba podre de cartos. Ai, É verdad. E serás. onde van eses cartos? Que tiña aí, onde van? Minter máis que falas, Eu casáime contigo por amor. Claro, cando se casou comigo era moi guapa, mira, ahora pasoulle como a min os cartos, quedou sin eles. Ai, non me faltes, que me estás xa envenenando. No, eu sei que tú a min queresme con locura. É que, si non, como se pode estar contigo se unha non está tola? É imposible, Bueno, é imposible. Tú tola de todo non és. Se fora tola, plantabas lume, pero tola non és. Tú non és ben da cabeza, non és ben dada. É xente que lle falta un brao. Eso debe estar subvencionado polo gobierno xa directamente. Pero que estás dicindo? Un home que leva 5 anos co mesmo pixama, que nunca se viu tal cousa. Que ademais nunca estás comigo, nunca me botas unha man. Carallo, quero que lle bote unha mão. Lo que quere veneno. Pois espera tú que che vou a botar unha mão. Non me refería a iso. Quero dicir que nunca me axudas na casa. Ademais non eres nada garimoso. Ansia! No! Vosotros apoyade! Non lle poñas esa música, Pedro, se non podes chorar, cara. Bueno, Maribel, tranquila, non te poñas así tampouco. Mira, nós somos un matrimonio que nos casamos por imbéciles. E uns cásanse pola iglesia, outros polo juzgado, outros por imbéciles. Pero nós temos o máis importante. Máis importante que é? Que é o máis importante? Que? Flaca, fliqui, fliqui. Non. Ves, non, que che gustaba ser un pouquiño romántico? Ai. Poñe música desa que chore, home, que se faz. Ai. Ai, que gusto. Parece que vas parir. Ai. A ver, Maribel, a ver, vamos a ver, hombre, por favor. Pero si tú sabes que eu, oye, non serei moi cariñoso, non serei unha persona aí cariñosa, como é Boris Izaguirre, que é outro cariño xa distinto. Pero eu a ti quérote. Eu quérote a ti. Queres? Eu sí. Sí. Para. E tú a min queres? Eu amo-te. Para, canto. Todo. Canto. Como María, como mundo. Pero canto me queres tú. Todo. 20 euros para ir á taberna. Bueno, mira ti para ter o Campos, Agora deixou a de Feixos Guiri e se volve a estar libre. Blas, ti é máis ter o Campos, Xa te gustaría? No me interesa.